presentar agora os alumnos de sexto. Titúlase Cascabel, o cabaliño do circo. Os persoaxes son Hugo, que é Cascabel, Rubén, que é Pichina, a vendedora é Celia, a compradora Tania, a neniña Loliña Sareta e a fada María José. Empeza a representación. Bosques, e leo nos ollos que tes o corazón vento de pena e melancolía. Sí, como sabes? Os rapaces falan e ben de ti. Tin que hai un cabaliño que se chama Cascabel e que leva un colar das xúxeres que soa moi ben. Por que puxeches? Pégache Pichina? Sí, moi, trátame moi mal. Pobre cabaliño. E desde agora se venderás felicidade porque te vayas cos teus xúxeres. E vas cambiar a tristeza por a felicidade, o odio por amor, a guerra pola paz, a ambición por a ledicia. Sí, de verdade. Sí, Cascabel, farás todo iso. Gracias. Agora teño que marcharme, pero meu espírito quedará contigo. Por que choras? Por nada. Hola, bons días. Hola. Desde a última feira non te volvín ver. Non, é que estuve moi liada con os focos. Que tal os fillos? Ben, anda por aí. E de que traballan? Aquí, comigo. E os teus? Os meus son uns vagos, están todo o día deitados a ver na televisión. Bueno, tienes por aquí. Pois mira, teño estas peras, estas cenouras, o que máis te gusta. Bueno, pois deme unha cenoura. Grazas. E as peras? Pois mira, estas acaban de caer. Pois dame esas dúas. Home. Grazas. E non ten chourizo? Non, mira, non nos trouxe. Por que non metes no barco, ti? Mira, porque teño de... É que estás en dereito, mora! Deixamos de pelear. Parece por baixo que peleas un barco dunha finca. Ten razón, seamos por pipí. Que che pasa? Cascabel, o cabaliño do circo. Como me recoñeciches? Estas xóxeres son tan alegres. Que che pasa? Chámame Loliña, estou só no mundo. Cando meus pais morreron, os meus teus se quixeron facer cargo de mí. Dixeron que só daría gasto. Os tempos non están por aí. Non se fale máis. Vente comigo. Ben! Escoita, é unha feira. Que faceenda! Non temos como comprar. Bueno, se trata para meter, vale mucho.
caso que che dixo a fala, que sempre faz o ben. Esa música? Sí, é do circo. É do circo. Traio unha máscara. Oh, Cascabel! Tanto como te busquei, e sen atoparte. E agora ti, viñeches a min. Eu non quería tratarte mal. Perdón, queres facer un número, meu cabaliño? Sí, pero unha condición. Non me vuelvas a dar esa máscara. De acordo. Gracias, Loliño, por tratarme tan ben ao meu cabaliño. Hei de recompensar moi ben. Non quero recompensa, só quero estar con Cascabel, que é o único amigo que teño no mundo. Non vales máis, que é Cascabel, caballero no circo. Veña, a ensaiar.